Boa tarde, María Xesús. Como estás? Ben, ben. Benvida ao Flip. Moitas grazas. Coido que é a primeira vez que presentas o caderno de Rosalía. Para nós é unha honra enorme ter esta oportunidade de descubrir novas narracións. Bueno, a verdade é que as primeiras veces non teñen por que ser tan importantes, pero sei que lle damos unha mitoloxía certa, non? A primeira vez que presentas algo, a primeira vez que escribes unha novela, a primeira vez que bailas con aquela persoa que che vai roubar o corazón. E a verdade é que estou pensando que acabo de poñer este símil por ese elemento que nos une de ter o mesmo mestre literario. Non? Quen é o teu mestre literario e o meu mestre literario? Francisco Castro. Francisco Castro, Sí. que sempre fala destas cousas, non? Nos contaba aquelas historias nos obradoiros de escritas, se te acordas deses momentos nos que as bágoas caen no chocolate, se fai aquela tarta que fai chorar a todo o mundo. E eu creo que herdamos moito desa forma de ver o mundo e de ver a literatura, todas as persoas que pasamos polos seus obradoiros. Eu Sí. cando lía o caderno de Rosalía, lembraba moitos deses momentos, non? Eu non sabía nese momento que ti estiveras nun obradoiro de escrita con Francisco Castro, pero a min recordábame a eses consellos e non tanto os consellos relacionados coa temática amorosa ou coa temática dos contos, sino eses momentos de valentía dos que despois falaremos, sin destripar nada da novela, que tes entre parágrafo e parágrafo. Non hai ningún tipo de condescendencia, non hai unha amabilidade impostada e hai unha narrativa forte dunha persoa que está vivindo algo que quere contar. Ou polo menos eso é o que eu vin, pero se te apetece, contanos un pouquiño quen es ti e por que escribiste. Ben, bueno, eu primeiro de todo son lectora, lectora voraz, sempre o fun, dende nena, non? Pero non fun, non empecé a escribir moi cedo, eh? O sea, a necesidade de escribir a sentín máis tarde, empecé escribindo, escribía moitas anotacións, me gusta moito, sempre que escribo, tomar notas. Logo xa empecé a escribir cousas máis persoais, pero non pensando en publicar. E a verdade que pois hai varios anos xa fixe un obradoiro de literatura con Francisco Castro. Me entrou aí un bule-bule e bueno, pois xa a lectura xa era ler, era escribir, era crear. Neses momentiños pouco tempo que tiña para escribir, porque bueno, me coincidiu o obradoiro coa crianza dos meus fillos, o sea, pero sí que xa se foi convertendo nunha necesidade da escrita. O sea, agora é unha necesidade xa, non? Ler e escribir. E ler tamén a realidade, é dicir, digamos que no ámbito no que me movo, na miña vida, tamén teño un pouco esa deformación de beber o que estou vivindo e de plasmalo, non? De alguna maneira. E bueno, é un pouco así. Moi ben. Entón, como primeira novela, non? O caderno de Rosalía, ti escribiches relato, comentábame... Sí, eu escribo relato curto, poesía tamén. De feito, con Francisco fixe un obradoiro de poesía e outro de narrativa, non? Pero sí que me decantei máis pola narrativa, sempre. Relato e fundamentalmente relato, eh? E esta é a miña primeira novela. Teño algunha máis aí no ordenador, pero sí que esta foi a primeira que escribín. Hai 3 anos que a escribín xa e a escribín moi rápido. A escribín en un mes. En un mes, En un mes. Eduardo. A ver, é que creo que o máis fácil igual para min igual é crear o fío. Logo, a mí me leva moito máis tempo, digamos, que darlle forma a todo iso e coherencia. E son un pouco obsesiva coas palabras. Picos Feridos me gustou moitísimo porque vexo que a ti che gustan moito as palabras como a min. E bueno, o sea, entón eso me leva moito máis tempo, fíxate. É dicir, o caderno de Rosalía o escribín en moi pouco tempo. Ademais, mira, empecé a escribilo, recordo que estaba lendo O Principiño, foi o ano que se celebrou Carlos Casares e Dicar unhas letras galegas,
E eu era un libro, pues, evidentemente, salera con moitísima antelación, o tiña na casa, e empecé a lelo. E non sei moi ben por qué, empecé a escribir, o meu traballo se relaciona con nenos, é dicir, son profe, me encanta o meu traballo, e tamén bebo moito de, bueno, das cousas que me contan e do que vexo, non? E apareceu esa personaxe que é Rosalía, non? E nun mes, recordo que me levantaba ás 6 da mañán todos os días, e antes de empezar o día a día, que despois eu non podía facer nada máis, estaba aí un par de horas e arrematei, e ese ano foi xa un certame literario que non gañou, evidentemente. Bueno, pero saiu publicada, sí, sería... Sí, exactamente, pero quero dicir que foi algo algo rápido. Hai que atreverse cos certames literarios, non crees? Hai que... Sí, tentar. Sí. Eu teño moitas cousas guardadas e hai que botalas fora, porque senón tamén non as contas, non as comunicas. Entón, durante un mes escribiche esa novela e despois houve máis tempo de corrección ou xa pechaches? Sí, desde logo que sí. Despois estuvo moito tempo parada, que non lle toquei siquiera. O que pasa que bueno, despois a leu un amigo, lle gustou moitísimo, e unha amiga tamén, unha profe, lle encantou, e me dixo, Chus, isto te que ir adiante. E bueno, eu tamén teño a sorte de estar levaranos en contacto coa Asociación Cultural Barbantia, non sei se a coñeces. Entonces, pois eso, hai moita xente que é dedicada á arte aí nesta asociación, a escrita, a literatura, Antón, que maravilloso. Xosé Ricardo, bueno, maravilloso. Marina, hai moita xente. Moi xente. Marina, Manuel Cartea, pois con o caderno me axudou, porque é un gran lingüista e me axudou a decidir esas palabras que, sabes, que... No, ahora que dixo das palabras ten todo sentido, porque Rosalía vai apuntando as palabras que lle di a profe, e vai definindo as palabras, e vai facendo todas esas referencias ao principiño, non? Xa ao principio, ela fala desa cita coa que nos quedamos todos, creo, non? De que os adultos hai que explicarlles demasiadas cousas, que cando non entenden algo... E que hai que ser moi indulxentes. Hai que ser moi indulxentes. Rosalía sempre vería unha boa e nunca vería un sombrero de cowboy, non? Exactamente, que Rosalía representa a unha nena e a un neno tamén, é dicir, os nenos se decatan de moitas máis cousas das que nos pensamos, moitísimas, é dicir, a súa percepción da realidade, pois é como non expresan moitas veces ou calan, pensamos que podemos falar diante deles porque non se enteran, ou que, bueno, non lle afectou porque non chorou, ese tipo de cousas, non? Entón, eu tamén quería plasmar un poquinho iso na novela, non? De como eles perciben, esta nena, como percibe esa realidade dos adultos que a rodean, que están tomando decisións, sin contar con ela, e bueno, eso sí que eu quixen plasmar na novela. Pero, aparte da intención, eu creo que un dos grandes éxitos da novela é que sí que pode falar aos nenos, non? Ti, cando te sentas a escribir esta historia, que te planteas no oído de decir como podo falar aos nenos? Supoño que sendo profesora pois xa tes aí certa bagaxe de como comunicarte con eles, pero que crees que o caderno da Rosalía ofrece cara a un pícaro, unha pícara como ela de 12 anos, non? Ofrécelle a ollada dunha nena, a perspectiva dunha nena, e que eu creo que tamén teño esa ollada, non? Home, senón non pode estar. Non é o xeito de escribir. E ela ofrece a súa ollada do mundo desde o punto de vista dunha nena que ten que enfrentarse a unha situación, pero que quita forza, que quita humor, porque Rosalía ten moi bo humor, e tenta, bueno, asimilar o que está pasando con bo humor, vivindo aventuras cos seus amigos e asimilando todo iso, porque ela se centra, está escribindo nun período moi, moi, moi concreto da súa vida, pero ao mesmo tempo se retrotrae ao pasado, fala do futuro e con esa ollada de nena, non? De nena que está crecendo moito. Eu creo que
que bueno, como adulta, sí que peco, como cando vexo un espectáculo de maxia, de intentar buscar o truco cando estou lendo. E que a visión dun adulto cando collo o Cadro de Rosalía, que é un libro para todas as idades, co, idades, como xogos, no? De 0 a 99 anos. Cando estás lendo o Cadro de Rosalía e faz esa presentación de personaxes, os adultos pues, tendemos un pouco a ver o sombreiro de cowboy. Eu decepcionei-me un pouco comigo propia, porque, bueno, pues empeza a falar Rosalía, fala de papá, conta este momento, ¿no? No que ela está preparada, pero papá nunca está preparado, entón van chegar tarde ao cole. E papá ainda está tomando café e está dicindo apura Rosalía que non chegamos e elas están á porta con todo preparado, a mochila. E chámalle papá. Entón, bueno, pues ubicaste unha casa, Rosalía un papá. De repente empeza a contar con quen vive, que papá é carpinteiro, que a ela lle gusta pues a historia da ebanistería, que non lle deixan usar as ferramentas, e ti como nai pensas, claro, porque te mancas. Despois fala de Tareixa, non? E entonces Tareixa que vai a conserveira, estás pensando, pero si dixo que tiña unha tía, que había un papá, e Tareixa quen é? Donde está a mamá, non? Estás pensando, bueno, non te por que haber unha mamá. E despois hai un momento, eu prometínche que non iba a soltar spoilers, e non os vou soltar, estou falando das primeiras páxinas do libro, non? Que fala da habitación de Elena. E aí a adulta que ve o cowboy, o sombreiro de cowboy, di, a nai. E a min como nai, a min rompeume que a primeira palabra de Rosalía a súa nai fose chamala polo nome. Que, como decides iso tan duro na escrita? A mí non me parece duro. A mí pareceme que ela ten que argumentar e ser valente en esa perspectiva, en esa decisión que ela está tomando. Ela ten que escribir. Ela non fai un diario. Ela escribe e está argumentando en todo o que está contando. E ten que ser valente para seguir contando. E entón é capaz de tomar esa decisión de distancia, porque é que necesita o. Que la o necesita. Y no tarda moito en chamarse mamá. En as seguintes No, no, páxinas pero enseguida aí. é mamá, pero pasa moito tempo sendo Elena. As cousas de Sí. Elena, as cartas de Elena, as fotos de Bueno, Elena. tamén é la relación, eu que sei, a relación. É que non podo falar, senón se estropearía o argumento da novela. Bueno, creo que ao principio sí que podemos desvelalo para incitar a xente a acercarse, non? Elena, nas primeiras páxinas descubrimos que Elena morreu. Sí. Pero bueno, máis adiante, o que a, bueno, o celme da novela non vamos a destripalo. Pero claro, eu dos poucos libros que recordo no que a voz dunha rapaza se enfrenta á morte dunha nai e a que a vida sigue. Sí, é que la ten que seguir e ela está todo o tempo reflexionando. Pero bueno, eu creo que tamén, creo que ese é un fío, pero un fío para contar moitísimas máis cousas. É dicir, ese é o fío de toda a novela, non? Pero ela conta moitísimas máis cousas da súa vida e intenta quitar enerxía e forza de todo o que lle rodea Eu me inspirei moito en, pois, eu que sei, en Matilda, de Roald Dahl, en Ana das Tellas Verdes. Bueno, un personaxe moi forte tamén, Tamén, Ana. é dicir, ou en Pipi Calzas Longas, tamén, é dicir, ese tipo de personaxes, ou en Tom Sawyer, é dicir, personaxes que viven situacións moi adversas, pero que teñen que tirar para adiante. E hai moita educación emocional desde o punto de vista de Mestra, non? Exactamente, Ese momento, exactamente, que aí son está. unha nena triste e quero ser feliz. Exactamente. A ver, é unha nena que está lendo Principiño, que para ela é un libro difícil de comprender, pero ela está intentando comprendelo. Entón, esa reflexión, ese anotar esas frases, de vez en cando, que non o fai continuamente, pero si sí de vez en cando, porque ela o que quere comprender é porque súa nai non está aí. Claro, que é moi difícil, é a Que é moi gran pregunta, difícil. non? Entonces se acerca, toma distancia. Eu creo que eso é moi real, moi real. Logo que unha nena pois, de 12 anos que leva xa 3 anos vivindo sen súa nai.
E con Tereixa, desde con Tereixa, aí, algúns anos, de xeito moi presente, non? E... Exactamente. Entón, toda esa emocionalidade, pues, ela está intentando asimilala, non? Todo o que lle transmite, pues, esa relación que hai, a súa tía, que é como unha segunda nai tamén, súa avoa, bueno, e moita os amigos, tamén. Os amigos que ten, é dicir, ese... Uxía, Alberte, Mariño, non? Ese grupo de amigos. A visión da tía das folgas. A escola tamén, porque logo está ambientada nun entorno rural. Uh-huh. Nun entorno rural, pois me decía un amigo, José, a escola, digo, que a escola nun neno ten que sair. É dicir, e sobre todo se é un neno que vive no rural. Uh-huh. Vive no rural, nace no rural, é dicir, e bueno, estou traballando nunha escola rural. E para eles a escola é moi importante, porque non é só un sitio no que van a aprender cousas e collen libros, non, non. É un sitio no que algúns nenos e nenas se relacionan con outros nenos só ese momento do día. É dicir, logo pola tarde non van a outro lugar ou... Están nas súas casas, posiblemente cos avós, porque súa avó pai e súa nai traballa. Non, nese sentido, pois, reflexa un pouco que a vida nun entorno, digamos, dunha vila, pero dunha vila rural. Bueno, pero tamén... Donde a escola ten importancia. E tamén na cidade, pese a todo, pues a escola sigue sendo o principal centro de socialización para os rapadigos, non é o lugar onde te atopas cos teus amigos. É moi raro que, bueno, o problema do móvil, non, que ten Rosalía. Rosalía non ten móvil. Entón é moi raro que teñan esa opción que podemos ter as adultas de interactuar a través dunha aplicación chat ou unha aplicación web coas nosas amizades. Ela ten que recorrer ao cole e, bueno, moitos dos raparigos que tamén temos na cidade, pois teñen ese momento de estar no patio e de liberdade, donde poder falar coa liberdade que les teñen e cos seus iguais. Sí, ti como sí, nena, sí. Como vivías ese momento do cole? Home, para min era moi importante, porque vivía nunha aldea, entón, claro, para min o cole era moi importante, porque, bueno, de feito, os meus amigos e amigas da actualidade, algúns deles venen de aí, do cole, da infancia. E, bueno, e logo tamén, porque, pois, a biblioteca do cole, a mí que me gustaba moitísimo ler, na miña casa, pois, non había moitos libros, ainda que meu pai sempre foi un gran lector, pero, bueno, non había moitos libros para nenos, digamos, non? E entón, bueno, pois, eu disfrutaba do cole, me gustaba, vamos, nunha palabra, me gustaba estar cos nenos e logo tiña moito, era moi curiosa, tiña moita curiosidade por aprender, por ler, levar libros da biblioteca e esas cousas. Que, que lecturas te influían a ti? Ou crees, aparte de Matilda e as que citabas antes, que cando te sentas un día e dís vou contar unha historia universal, pero escrita con a linguaxe que nenos e nenas poidan entender, en que libros pensabas? Pois non o sei, é que de nena realmente lín cousas a veces incluso inapropiadas para a miña idade, porque non había unha cultura, digamos, como agora máis de lectura para nenos ou para nenas. Eu recordo que, pois non sei, con 13 anos lera Noites Blancas de Dostoyevsky, cousas así. Ou sexa, leías, ti entrabas na biblioteca e como a máis nas bibliotecas había un pouco de todo. E ti que dicías na biblioteca de Melide, a biblioteca de quero levar este. E o levabas. Sin filtro. Sin filtro. Tú ibas ali as fichiñas que había. Collías Zipizap, Ester, e logo levabas en Noites... E la vida é sueño. Exactamente, Dostoyevsky, o Goethe, o sabes... Entón, sí, hombre, lín evidentemente Julio Verne, adaptacións que había, sabes, uh-huh. Para pues, a Ida do Tesouro, moita literatura, pues eso, ou, digamos, lectura de evasión, por decirlo así, en castelán, porque además naquel momento non había moita literatura para nenos en lingua galega. De feito, eu empecé a estudar galego. Bueno, eu era galego falante, evidentemente, pero cando tiña 12 anos, son maior que a ti.
Bah, Wow. nada. Sí, moi moi poquiño Eso eso. non é relevante, que, bueno, eu son neofalante, entón, pois, para min é bastante lógico. E como adulta, que buscas nos libros? Unha persoa que lee tanto... Pois, busco, que me gusta de ler de todo, de verdad. Desde, pois, por exemplo, pois, últimamente, pois, me encanta, por exemplo, pois, La Simborska, me lín todo dela. Pois, que non leo? Pois teatro, pero despois do resto, que teatro me Pero gusta ir a ver. invitamos a ler teatro, eu levo aquí defendendo teatro, non me fagas isto en pero directo. Pois, leo teatro próxima, favor. Ensaio, novela, pois, novela infantil, juvenil, e leo novela infantil non porque escriba historias para... que teña eu a ollada infantil escribindo, porque me encanta, o sea, me encanta ler. Novela infantil, bueno, a que se denomina entre comillas infantil, juvenil, de todo, relato me encanta, Clarice Clarice Lispector, bueno, de o todo. sea, que estás preparando unha de adultas, porque Clarice Lispector, Sí, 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 as sí. referencias de Barbantia, pues ao final tiran un pouquiño cara a literatura de adultas, Sí, ¿no? sí, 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 sí. Y bueno, y luego leo mayoritariamente en lingua galega. O 90% do que leo, pois, en lingua galega. Entón vou facer unha pregunta un pouco malvada. Ui, non me preguntes por autores, eso sí Non, que non. non, non, non. Pero, Nin autoras, porque... Non imos xogar o trivial. Si... Non, porque eso sí que non... Sempre se me esquece alguén que me gusta moito e despois me dá moitísima rabia, non? Porque digo, non. Non vou ser tan malvada. Oxe. Si lees o 90% do que lees está en lingua galega, ti atopas algunha diferencia na calidade da literatura en galego coa literatura traducida de outras latitudes? Para nada. E logo hai moitas cousas que lees traducidas de outras latitudes que o que teñen é un gran marketing, digamos, pero logo a historia a min non sempre, evidentemente, pero non me dice nada, non? No, Igual, a min encantoume esta resposta, xa me arreglaches do teatro, pero hai que ler teatro. Si eu fose unha nena de 12 anos, todavía fose quen de ver elefantes dentro de boas, que espero que sí, eu con determinadas persoas son quen de ver, que me contarías deste libro? Por que teño que ler este libro, eu, se teño 12 anos? Home, porque pues, é un libro que desde a primeira páxina transmite unha emoción, eu creo que é unha gran emoción, forza, aventura, humor, non sei, é moi emocional, eu penso, non? E que non te deixe indiferente como nena para nada, nin como neno, eh? Tería que igual apuntar indiferente, porque me acaba de decir a autora, que buscaría despois a definición no diccionario de que é indiferente. Exactamente. E como adulta? Pois igualmente. Igual, eu penso que do mesmo xeito, porque tamén é verdade que antes, a pregunta que me fixeches antes, non, de chamalle Elena a súa nai, a mí matoume, como nai, quedei afundida. Y, sí, pero igual tamén, inevitablemente, tamén hai unha ollada de adulta na narración desta historia, non? Sí, eu creo que unha nai lee eso e é distinto a non una, ser nai, sí, a non ser ser nai, adulta. Exactamente. Entón eu creo que tamén hai unha ollada de adulta e de feito, pois, xente que adulta que a leu, pois, que lle gusta moito e que sinte moita empatía co que está ocorrendo aí. Entón, igual o que acabas de decir, non? E contareixa, hai un pai, as conversas na cociña, as conversas dos adultos e adultas na cociña, velas desde fora, desde esta cámara, non, exterior, que está observando o que pode pasar na túa cociña. Sí, e que te sentes identificado, totalmente, non? Totalmente. Porque a min xa me dixeron, "Chus, ese é o que pasa na miña casa todos os días, o que contas ti". Eso sí tamén me pasa, ou me está pasando con xente que lea historia e que se sinte moi identificada con cousas que pasan a adultos, eh? Claro, que moi identificada con cousas que pasan na historia. E o que sí quería mencionar tamén a ilustradora, Adiante. A Cristina Sabaite, porque me impresionaron as ilustracións cando me mandou por primeira vez. E dicir, se eu teño que fazer unhas ilustracións do meu libro, que non as faría mellor.
de verdad. E logo ela me contou que cando leu a historia tamén quedou, bueno, impresionada, porque cousas desa historia que ela vivira, non? Entonces dice, pois non sei, conectei de tal xeito con esta historia que igual por eso me saíron unhas ilustracións tan tan bonitas. Moi moi elogiable o traballo de Cristina Sabai, tamén me impresionou, me encantou. Pois parabéns por esta primeira, pero esperemos que non única, incursión na novela, sexa de adultas ou sexa infantil e juvenil. A min encantarame seguir léndote, foi unha gran descuberta. Moitísimas grazas por dar o paso e acabar a novela e enviala en ese momento que bueno, que pos todo o teu traballo, todas as ilusións nun sobre, non? E hai outra persoa que che dá este pisto bo de vai a ser negro sobre branco, vai a ser realidade, vai a ser carne de literatura. Está editada pola Editorial Galaxia, sí. Podemos mercala aquí en Couceiro ou en calquera outra librería local, a axudar aos nosos libreiros e libreiras. Por min, nada, eu acabo moi feliz de coñecer unha autora da que sinto moito, pero espero moitísimo máis na escrita, porque estou desexando ler. E despois xa che digo algo de teatro para ler, isto hai que solucionalo, non podemos vivir sen o teatro, non o concibo. Pois pues é verdade, levas moita razón. Pero bueno, me imagino que como hai tanto que ler, non? E o tempo, pois, sempre... Tempo faise. Sí. Tempo faise. Durmes en menos. Moitísimas gracias, Moitísimas gracias a ti, Ana. De verdade, un placer. Un placer. Vémonos no Flibendo. Vale. Vamos.